12:03. Bueno, cando queiras. Estamos listos, moi bons días a todas e a todos. Imos a comenzar coa rolda de prensa habitual dos LUS para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno e tamén comentar algúns temas de actualidade. En primeiro lugar, con relación aos temas da Xunta de Goberno, hai unha licencia para unha vivenda en Carballal, hai tamén algunha corrección de algún acordo, hai outra licencia no Queiroal, tamén a construción dunha nave na República Checa número 20 destinada a laboratorio, tamén outra ampliación dunha nave no polígono da Xionlla. A primeira entendo que no polígono da Costa Bella, a segunda no polígono da Xionlla. Tamén se aproba unha subvención de 102.000 euros definitivamente a unha comunidade de propietarios de Álvaro Cunqueiro número 3 no barrio de Vista Alegre. Tamén se concede outra subvención, en este caso por importe de 10.000 euros na cidade histórica. Se aproba a concesión do Premio Realia de Traducción, que conleva unha cantidad de 1.500 euros. Se acorda o pago de diferentes facturas e diferentes sentencias judiciales e se conceden 33 cheques de consultoría do programa Coidar para mellorar a 21 comerciantes desta cidade. Por último, se dá conta da concesión dunha subvención de 200.000 euros por parte do Ministerio de Transportes para o desenvolvemento da axenda urbana, e tamén se amplía o plazo de xustificación das axudas ata o día 25 de novembro das axudas de 2021. Ben, esos son os temas que dou en sí a Xunta de Goberno. Se hai alguna pregunta sobre algún deles, contestarei posteriormente. Con relación a outros tres temas que vou a comentar, con relación a Talentia, de momento levamos esta mañán 1.239 personas que estaban en conexión a través de redes sociales e procedimentos informáticos. Deles o grupo máis numeroso, 2.500 son de Santiago, o segundo é Madrid, o terceiro Coruña, o cuarto Vigo, e así sucesivamente. En principio, currículos e persoas que están facendo a súa reserva presencial son 3.800. Con relación a Talentia, que se abrirá o día 18 deste mes, que é, se non me equivoco, o vindeiro xoves. Por lo tanto, bueno, de momento está tendo unha enorme acollida. Con relación aos bonos do comercio, de momento se retiraron 8.506, quere isto decir que desde o venres pasado, que iban 7.300, en este fin de semana se retiraron 1.200 máis, quere isto decir que, bueno, está collendo un ritmo importante, pero que aínda queda moito marxen, porque en principio tiñamos previstos 20.000 bonos, por lo tanto, aínda quedan máis da mitad disponibles. Con relación á árbore señeira, lembrar que temos que esforzarnos. Imos de primeiros, pero unha diferencia de menos de 3.000 votos con relación ao segundo, que é a Sabina de Aragón, e a Sabina avanzando moi rapidamente, porque a Diputación Xeral de Aragón e a prensa aragonesa está facendo campaña para que todo o mundo apoie a Sabina de Aragón. Pois, bueno, imos de primeiros hasta a última semana,
onte íbamos de primeiros, a partir de hoxe xa non se publican máis datos e o día 20 acaba o plazo. Bueno, pois sería duro que perdéramos en esta reta final. Por lo tanto, reitero o chamamento, vin que algún periódico de Aragón, concretamente o Diario de Teruel, dedicaba a súa portada a Sabina e a facer campaña para que os aragoneses chamen. Bueno, non sei se alguén se animará aquí a facer unha campaña parecida. En todo caso, bueno, pois aí estaremos a ver o que se produce. Non sei se hai algunha pregunta sobre algún destos temas en primeiro lugar. Sí, da Xunta de Goberno, eu quería preguntar que exactamente ese laboratorio que se vai instalar en República Checa? Un laboratorio destinado a probas de obras, materiales de construción, probas químicas, se o formigón cumple ou non cumple as especificacións establecidas no proxecto. É un laboratorio basicamente de obras dunha empresa de enxeñería. Compañía CIE Control e Estudios é unha empresa de supervisión de controles de calidad en obras públicas e en obras privadas. Pois se alguén quere para a dirección facultativa, para comprobar a calidad do formigón, do ferro, dos procedimentos que se utilizan, pois é un laboratorio para eso. As dúas subvencións en Alqueiro e no casco histórico, que teñen que ver co produción das Son programas de rehabilitación. Unha delas son actuacións vinculadas á reforma de cubertas, a tratamentos de eficiencia enerxética, a instalación de ascensores, e outra segunda para unha rehabilitación de unha vivenda. E a subvención do Ministerio polo da Xenda Urbana, exactamente, se pode... Bueno, nós temos asignado o convenio co Ministerio, estamos sacando adiante a Xenda Urbana, é un proceso que se coordina desde o Consello Económico e Social, no que participan axentes sociales, representacións sociales e tamén todos os grupos políticos que integran a corporación, e recibimos unha axuda de 200.000 euros para a realización dos estudios e para a elaboración dos programas piloto. O sea, para encargar a organización dos estudios, non é para unha actuación concreta, non? Non, é para a organización dos estudios. É para a organización tamén da fase de información pública, para recoller as aportacións, para todo isto. Bueno, un impulso importante. Esta hora se puxo en marcha exclusivamente con recursos do Concello, pois o Concello se irá teniendo que poñer recursos, pero estes 200.000 euros que serán entre os anos 21 e 22, bueno, pois o que aumentan é claramente as nosas posibilidades. Que fixo o Concello? Encargamos estudios previos da fase de diagnóstico. Esos estudios están feitos, son estudios moi interesantes que conocen todos os membros do Consello Económico e Social e que son os que serviron de base para a solicitud desta subvención e tamén para a sinatura do convenio que firmado a principios de ano co Ministerio de Transportes para a posta en marcha dese programa en Santiago. A Xenda Urbana e a Xenda 2030, que é prácticamente a mesma cuestión, un pouco é a definición do novo modelo e proxecto de cidade que queremos ter a partir dos anos 2030, é dizer, basicamente unha cidade socialmente máis xusta e solidaria, medioambientalmente moito mellor e máis sostible. Esta relación con todos os programas de ordenación do tráfico, de accesibilidade, en realidad este é o marco que de alguma maneira é o marco onde encaixa todo o demais.
Ninguna pregunta máis? Sí. Bueno, vamos a ver. Quería un pouco que valorase este tema, as últimas noticias sobre cocheiros, parece que hai bastante malestar porque as asociacións veciñais din que non recibiron esa información de que se ampliaba o plazo, bueno, cando se supón que vostedes non sabían, porque se levaba a xunta extraordinaria de goberno era para, porque xa sabían. Sobre a posible sanción que se estudia para a empresa que non... Bueno, eso verá o segundo. Mire, con relación ao malestar, o que é certo é que as obras de concheiros están recibindo un impulso importante, incluso algunha parte das queixas pois teñen relación xustamente con ese impulso. Estáse traballando mañán e tarde e sábados tamén. E a intención é que se siga traballando tamén ao longo das vacacións de Navidad. Saben vostedes que tradicionalmente hai vacacións na construcción na Navidad, probablemente se siga mantendo a actividade ao longo deste tempo. Segundo, con relación á información, descoñezo que información poideran ter ou non. En todo caso, é certo que o acordo se adoptou o xoves pasado a última hora da mañán. Foi unha decisión complexa que dou lugar a moitas discusións coa dirección facultativa da obra, tamén coa asesoría xurídica. O informe da dirección facultativa é que eles entenden que está xustificada a prórroga ata o día 23 de Nadal como consecuencia das modificacións que se introduciron no proxecto. O 23 de Nadal é o que, en principio, a asesoría, digamos, a dirección facultativa entende xustificado en virtud das modificacións do proxecto. E aquí teño que lembrarlle a Asociación de Veciños que unha parte non pequena das modificacións foron petición da propia asociación. É dizer, que impideu que a rúa fora de doble dirección, que impideu que as beiras rúas se cambiaran, e en lugar de ser unha de 6 metros e outra de 3, foran as dúas de 4, son demandas e exixencias da propia asociación. Hai outras modificacións que se derivaron de melloras propostas desde a propia dirección facultativa. En algún caso, por circunstancias sobrevenidas, estou falando da línea de media tensión que apareceu, que non figuraba no proxecto, estou falando do cambio de toda a rede de alcantarillado, que no proxecto estaba previsto cambiar 50 metros e ao final cambiouse enteira. Cambiouse enteira porque a dirección facultativa entendeu que a vista do estado no que estaba era preferible cambiarla toda que ao mellor dentro de 4 ou 5 anos empezar a haber rupturas. E hai outro cambio que se produce por decisión ou a petición da dirección facultativa, que é a sustitución da plaza central do asfalto por pedra. A sustitución do asfalto por pedra conleva un retraso inevitable, porque o asfalto se asfalta en un día e a pedra, pois hai que cargala, hai que cortala, hai que colocala, e en principio a dirección facultativa entende que eso motiva un retraso de 30 días. A empresa entende que é maior, hai unha discrepancia. Por lo tanto, hai unha prolongación da obra hasta o 23 de Nadal que a dirección facultativa entende debidamente xustificada, e hai unha declaración da empresa de imposibilidade de remate da obra antes do 22 de xaneiro. Por lo tanto, se acepta de alguna maneira que se a empresa entende que é imposible rematar a obra antes do 22 de xaneiro, se acepta que pode haber unha imposibilidade real, cousa que, por certo, os propios veciños din, o que ocorre é que eso non estaría amparado pola prolongación derivada das modificacións a criterio da dirección facultativa. Por lo tanto, no seu caso, dará lugar a apertura do expediente correspondiente e, en virtude dese expediente, as sancións que poderán corresponder se así se determina en ese expediente.
Non sei se me expliquei. Explicouse, pero a miña pregunta era máis un pouco por que non se informou aos veciños. Quero dicir, hai bastante malestar con esa obra. O desconozo, eso non lle podo contestar esa pregunta. Hai máis peticións para que Javier Fernández dimita, o seu concelleiro? Vamos a ver, esa é unha obra dura na que todos estamos sufrindo moito, os veciños sufren, e os comerciantes sufren, e nós sufrimos. E Javier Fernández tamén, probablemente un dos que máis. En todo caso, eso non resolvería ningún dos problemas que temos, e eles deben reconocer que o concelleiro está a pé de obra todo o día e que, por lo tanto, se está facendo todo o que está ao noso alcance para conseguir que a obra quede o mellor posible como objetivo prioritario. É unha obra que vai embarcar Concheiros para os próximos 30, 40 anos e para que remate o antes posible tamén. Pero primeiro para que quede o mellor posible, porque unha vez embarcados en unha obra deste calibre e deste coste, o que temos que procurar é que quede ben para 30 ou 40 anos. Iso é máis importante que se acabe 15 días antes ou 15 días despois, deixando, por exemplo, pedras que están mal. De feito, unha das cuestións que se critican é que houve pedras que se levantaron 3 veces. Bien, pero iso tamén é señal de que se controlan. E que se non se controlaran ben, probablemente esas pedras que non reservaban o espacio correcto de xuntas de dilatación romperían dentro dun ano ou dentro de 6 meses e, por tanto, os propios veciños dirían que como se ocurre deixar eso así. Nós queremos que a rúa, metidos en este embarque, quede o mellor posible e queremos que quede tan ben como quedou a rúa de Carretas, que, por certo, é unha obra co mismo autor de proxecto e co mismo director de obra. Unha comisión de seguimento da obra, veo justificado, non, desmedido? O que non o vexo é útil. O que non o vexo é útil. Porque aquí me dá a impresión que uns estamos a tirar do carro e outros a mirar se o carro anda ou non. E, bueno, os que estamos a tirar do carro non necesitamos que se suba máis carga dentro do carro. O carro bastante pesado é para tirar del. Pero, como hubo bastantes problemas con esta obra, vostede non cree que sexa justificado pois unha comisión para Non creo que teña nin utilidade nin que aporte nada. De todas maneiras, as obras nese entorno ni siquiera van a acabar o día 22, porque queda a remodelación de Triacastela, ese paso que iba a... Pero esa obra hai que definir o proxecto e haberá que ver se haberá que aprobar un proxecto modificado ou se incluso hai que repetir a reiteración. É unha obra distinta que non apenas se empezou, porque se empezou e o que se detectou na obra era que o proxecto non se axustaba á realidade e que, polo tanto, era inviable executar o proxecto en esos términos, polo tanto, se parou. E iso quero decir que nós, os dous proxectos, os heredamos. É importante. Os heredamos os dous. Son proxectos do ano 2018 e son proxectos que nós non aprobáramos e que heredamos os dous, os recibimos. Recibimos un proxecto onde as beiras rúas iba unha de 6 metros e outra de 3, un proxecto onde non se contemplaba a línea de media tensión, un proxecto onde non se contemplaban as vivendas que estaban ali abaixo, un proxecto onde non se contemplaba que había que cambiar todo o saneamento, e un proxecto onde se contemplaba unha plaza central de asfalto, que ora se sustituiu por pedra, e outro proxecto inviable, porque se o executáramos, aquelo, o muro se viría abaixo. E, por lo tanto, hai que reformulalo. No caso de Triacastela. No caso de Triacastela, os problemas se detectaron nada máis empezar a obra, por lo tanto, se parou e, por lo tanto, se vai a rectificar. Pero, no caso de Concheiros, os defectos, pois, a línea de media tensión se atopou unha vez levantada a rúa, o estado do alcantarillado se visualizou cando se levantou a rúa, non se poido correxir con antelación. Por tanto, unha vez metidos na obra, hai que correxilos. Ora, non é o mesmo cambiar
50 metros de alcantarillado, que é o que estaba previsto no proxecto, que cambiar 400, que os que hubo que cambiar ao final, e tampouco van a costar o mismo. E non é posible trasladar unha línea de media tensión que non existía, pero que aparece. Vale. Sobre outros asuntos, sí, a ver. Unha cosa, parte da COPE, non me queda claro en que momento se decidirá se hai sanción ou non á empresa. Se decidirá se abrirá a instrucción correspondente a partir do día 23, se é que non se iniciou antes, e na instrucción do expediente se valorará se hai sanción ou non e se corresponde ou non. A empresa formulará as súas aportacións e as súas alegacións e, polo tanto, sería moi imprudente pola miña parte que, sin conocer as aportacións que realiza a empresa, as justificacións que presente, pois xa diga que é o que se vai facer. Entre outras cuestións, porque se eu agora dixera que non se van a ter en conta, a empresa, o pleito no xulgado xa o tiña ganado, porque alegaría indefensión e xa o tería ganado. Se eu ni siquiera dixen o que tiña que decir e xa me din que non, está claro que hai unha indefensión manifesta e, polo tanto, o tribunal anularía a instrucción do expediente sin ningún xénero de dudas. Por lo tanto, o expediente se instruye e dentro da instrucción do expediente se valorará se corresponde, se non corresponde e que é o que corresponde. Iso é como se antes dun xuicio se lle pide ao xuez que dicte a pena. Imagínese, vamos a un xuicio e dicimos ao xuez, no, a ver, dígame usted que pena lle vai a poñer. Pois entón o xuicio é unha burla, non ten utilidade ninguna e, por suposto, ese xuez duraría na carreira judicial un telediario. Que? Bueno, non se sabe, pero deberá durar un telediario. Un xuez que pronunciara unha sentencia antes de celebrarse o xuicio, eso sería impensable. E unha instrucción é o mismo, só que no ámbito administrativo. Un expediente é o mismo, pero no ámbito administrativo. Unha pregunta máis? Sí, hoxe comezaba, a plantearse esa posible negociación cos grupos polo tema dos presupostos. No, hoxe non, esta semana. Bien quinto, dixo. No, esta semana, dixen, esta semana. Bueno, hai marcado algunha fecha máis? Iremos fixando. Nós temos unha reunión amplia do goberno municipal que se desenvolverá entre as tardes de hoxe e a tarde de mañán e a partir de aí fixaremos o calendario das reunións esta semana. Eu dixen esta semana, efectivamente esta semana empeza hoxe, pero non acaba hoxe. A partir de esta semana, sí. Que máis temos? Por último, non sei se escoito as queixas dos vecinos de Brandía polo tema tamén da gasolinera esa que... Vamos a ver, o tema de Brandía é un tema que nos ocupa e nos preocupa. E tamén nos ocupa moito tempo desde hai 2 anos. É unha solicitude de licencia de unha empresa que inicialmente foi paralizada porque justamente pedía unha gasolineira e o que prevé o plan aí é un establecimento comercial. Bueno, empezo polo principio. Esa era unha parcela propiedade dos veciños de Brandía, que lles foi embargada e sacada a subasta, donde foi adquirida por un terceiro. Se non se houbera producido o embargo, ou se ese terceiro, alguén se houbera personado en esa subasta e houbera adquirido esa parcela, non tiñamos o problema. O problema que temos é agora un terceiro que adquireu unha parcela con un uso comercial a través de unha subasta derivada de un proceso de embargo sufrido pola cooperativa de Brandía. E ese alguén pide licencia, primeiro para facer unha gasolineira que no seu día non lle foi concedida porque o que contempla o plan é un local comercial. O problema agora se complica enormemente, se vai complicando enormemente porque hai unha normativa tanto estatal como autonómica
de normativas en materia de emprendimento, en materia de lei de hidrocarburos e en materia de adaptación da normativa europea, española e galega á normativa europea, que consideran que a instalación de gasolineiras non debe estar sometida a limitacións especiales e que é encaixable dentro dos locales comerciales. E, polo tanto, este tema se complica enormemente. Eu podo lle asegurar que se piden todos os informes sobre todos os contrainformes e non creo que nunca houbera na historia deste Concello un expediente de licencia que fora tan estudiado, tan mirado e tan remirado como este. Eu comprendo perfectamente a posición dos veciños e non podo decir máis, pero un alcalde débese á lei e as licencias son actos reglados, non dependen da voluntad. Un alcalde non pode, e unha xunta de goberno non pode dar licencia para facer isto ou aquelo en función se estou de acordo ou non estou de acordo, ou se me gusta ou non me gusta, sino en función de si legalmente lle corresponde e ten ese dereito, debe obrigado a decir que sí, e si legalmente non lle corresponde ese dereito, ten que decir que non. Son actos reglados. Porque de facer unha cousa distinta a que corresponde en dereito, estaríamos en unha prevaricación, e a definición de prevaricación, dictar unha resolución injusta a sabendas, eso é a definición legal de prevaricación. Por tanto, nós estamos obligados a dictar sempre unha resolución xusta. Nos guste ou non nos guste, a compartamos ou non a compartamos, pero ten que ser xusta, entendendo por xusta axustada á lei, porque logo temos un concepto de subxetivo de xusticia que pode ser outro diferente e incluso completamente contradictorio, pero en este caso xusta e adaptada á lei. E podo asegurarlle que nunca en toda a historia deste Concello que eu coñeza, e creo que coñezo algo, se estudiou tanto, se pediron tantos informes, se contrastaron tantos datos como en este caso. Por lo tanto, previsiblemente se dictará unha resolución próximamente que será xusta, entendendo por xusta no sentido de cumplimento da lei. A partir de aí, sea cal sea a resolución que dictemos, me temo que teño a seguridade absoluta de que irá ao xulgado e de que será un xuez o que terá que opinar si o Concello actuou correctamente ao interpretar a norma ou se actuou incorrectamente. Simplemente se lleva a dar licencia. Eso é unha opinión súa. Eu dixe que íamos a dictar unha resolución xusta, entendendo por xusta adaptada á lei, e dando cumplimento á lei, e que sea a que sea, teño a seguridade absoluta de que ao final terá que ser un tribunal o que diga se a interpretación da lei é correcta ou é incorrecta. O que non teño en ninguna dúbida de que ninguén podrá decir que houve ningún tipo de prevaricación nin de desviación de poder, porque nunca houve un expediente que eu coñeza que pedíramos tantos informes técnicos de todo tipo e condición para asegurarnos de que a decisión que se toma é a que legalmente corresponde. Bueno, que eso que digo os veciños, que sí que hai esa prevaricación e que hai unha serie de... Si ningún veciño se vai atrever a decir eso con nombres e apelidos, te aseguro que se o di, probablemente teña que responder el. En todo caso, prevaricación é dictar unha resolución injusta a sabendas. Nunca é prevaricación dictar unha resolución
de acordo cos informes técnicos e xurídicos. Sería no caso de que vaya contra os informes técnicos e xurídicos. E neste Concello nunca se adoptou unha decisión contraria que non estuvera avalada polos informes técnicos e xurídicos. E isto non vai ser unha excepción. Adoptaremos unha decisión, nos guste ou non nos guste, pero será a que corresponda de acordo cos informes técnicos e xurídicos. E, por outra parte, as partes interesadas, cada unha ten o seu interés, é moi lexítimo que os teña, pero tamén é moi lexítimo reclamarlles unha certa responsabilidade á hora de facer declaracións. Cada un pode defender. E é moi lexítimo, é moi comprensible os seus dereitos, ou que interpreta que son os seus dereitos, pero iso vai facer calquera das dúas partes. Ditemos a resolución que ditemos, calquera das dúas partes vai ir ao xulgado. Iso non teño nin a máis mínima dúbida, porque as dúas partes xa non lo manifestaron así. Por tanto, imos a tomar unha decisión avalada polos informes técnicos e xurídicos. E cando dixo que sabremos a decisión final? Pois calculo que nos próximos días. Esta semana? Ou esta semana ou a semana que ven. Estamos ao cabo do proceso. É un tema que leva casi 5 anos de instrucción, máis de 4 anos, e é un expediente que debe medir polo menos 1 metro de altura, apilados os documentos que compoñen o expediente. De que, mire, se non hai informes, se non hai peticións de ampliacións, peticións de demandas de que se resolvan dúbidas, eu creo que nunca se lle dou tantas voltas a unha licencia como neste caso. Por tanto, resolveremos, pero sempre de acordo coa lei. Porque é a nosa obligación. Ok, alguna pregunta máis? Eu espero que o luns que ven seguramente a Xunta de Goberno estudie ese tema, o luns que ven ou antes ou despois. En todo caso, se fará, entendo que estamos na parte final. Vale?